a este acto para a promoción da Costa da Morte, que chegamos a un acordo con a Diputación, a cal lle damos as gracias, porque é tamén un apoio para nós, bueno, que sirva para promocionar o que é toda a zona da Morte, para hacer deporte, sur, turismo, e que se beneficie tamén a hostelería, non? Entón, eu creo que é un bo proxecto para que se difunda por todos os sitios por onde vai os mercantillos, tanto masculino como femenino, que son varios, son en total, me parece que son unas 7, 14 o 15 poblaciones despois de Galicia, non? De Asturias, León, Cantabria, e hai outra máis, Zamora, exactamente. Bueno, pois pouco máis, non pouco máis que dicir, non o noso agradecimento e tamén a asistencia do alcalde, que vence que sempre está ao lado de nós, e bueno, máis ou menos hoxe toda a palabra a Formoso, sí. É o secretario da CEMAT, que é Costa da Morte, a Asociación Turística, onde estamos integrados os 17 concellos da Costa da Morte, e os empresarios, que somos a Apeteceme, da cal son presidente, por iso estou na CEMAT. Bueno, eu creo que todo o que sume é maravilloso, isto é unha demostración máis de que só todos xuntos vamos a chegar ao porto, e non só sempre centrado no tema do turismo, sino temos que ser transversais. E cando vamos vendendo a Costa da Morte, visita a Costa da Morte por toda a xeografía española, en principio, onde van a xogar, por certo, hai que felicitar aos bergantiños que estedes aí onde estades, e con bo feeling para seguir aí. Pois nós, obviamente, cando se nos dixo, vímoslo como unha idea magnífica de dar a coñecer o noso territorio desde diferentes ámbitos. O ámbito do deporte é un ámbito tan importante como calquera outro. Bueno, moi boa noite. Eu agarrando un pouco as palabras do presidente do Bergantiños, eu creo que para nós é unha oportunidade única de pasear a marca dun destino turístico por un montón de poboacións que son realmente o objetivo principal da estrategia de turismo de Carballo, de Costa da Morte e da Diputación da Coruña. Todo o que sexa de Madrid hacia arriba, o que está a menos de 4 horas de destino, para nós é moi importante, porque tratamos tamén de vender este conjunto territorial como as praias deste destino, pero tamén o territorio gastronómico deste destino. 20.000 kilómetros de promoción, son muitísimos kilómetros de promoción, por lo tanto, esa marca vai ser un montón de sitios e con un impacto visual altísimo. Eu hoxe, cando iba para o posto de traballo na Diputación, cruceime co autobús do Almería, que debe xogar este fin de semana contra o Racing de Ferrol. A verdade é que creo que todas as persoas que andábamos polo centro da Coruña esta mañá tivemos a oportunidade de ver un eslogan turístico, neste caso de Almería. Mesmo vai a pasar co eslogan turístico de Costa da Morte de Carballo. Eu agardo que sexa a primeira de moitas iniciativas conxuntas que se poden facer entre o deporte e o turismo, que a verdade maridan moi ben, non? Por fazer unha referencia a gastronomía. Eu creo que levar unha marca nun soporte deportivo sempre lleva un plus a promoción, porque estamos falando de deporte, de saúde, de sociedade, de xente que se desplaza para ver as súas cores. Eso sempre é moi importante. Eu dou as grazas a quen tuvo a idea por parte dos Bergantiños de está por aí Juan, algo que tuvo que ver para propoñernos esta iniciativa. Para nós é altamente satisfactoria. Ademais, o autobús vai a facer recorridos tamén no ámbito local, por lo tanto, tenemos unha doble promoción. Creo que a verdade é que é un gustazo participar tamén da promoción a través dun clube, non? Bueno, pois, eu creo que cando hai unha administración sensible, non, co territorio, como é a Diputación Provincial, e eu, ademais, agradezo o extraordinario traballo que se está a facer que o Departamento de Turismo, non só con este territorio, senón con toda a Costa da Morte, pois despois aparecen oportunidades de seguir promocionando. Bueno, pois
que esta promoción tamén veña da man do deporte dun club centenario como é o Bergantiños e ademais na doble actividade tanto masculina como femenina. Eu creo que é un exemplo do gran traballo que se está a facer por parte da Diputación e tamén por parte do club. Os meus parabéns por todo o esforzo que significa, non? Pois representar a Carballo ao nivel en que está tanto o Bergantiños masculino como o femenino. Sabemos que isto é froito de moito esforzo, de moita dedicación, de moitas horas de ocio dedicadas a que todos os aficionados ao fútbol pois tamén teñen a oportunidade de disfrutar, non? dese deporte. E eu novamente agradecerlle a Diputación a xenerosidade e o compromiso con todo este territorio. Eu creo que prova delo é que apeteceme tamén ás veces fala cousas ben da Diputación, cousa que é rara das administracións. É raro que falemos así que falemos así de ben, non? Que aí nunca nos vamos a facer raro, porque somos conscientes de que son un recurso imprescindible para nós e afortunadamente as relacións son maravillosas. Nunca tuvemos nada que dicir, só parabéns, porque teñen esa sensibilidade importante co seu destino, a Costa da Morte, e obviamente todo o mundo que defenda o noso seu destino vai a ser benvido e aplaudido dende a Apeteceme e dende a CEMAR, dende a Costa da Morte a Asociación Turística, onde están todos os concellos, onde están todos os concellos implicados e nós como empresarios. Cando as cousas son así, eu creo que iso redunda en beneficio de todos, non? Do turismo, do comercio, da hostelería e de moitas actividades que se poden organizar alrededor de unha marca. E eu creo que a Costa da Morte é unha marca potente que agora vai ter difusión en eses 20.000 kilómetros de percorrido e xa digo, novamente os parabéns ao Bergan e hoxe a ver o resultado. Antes de rematar, quería disculpar ao alcalde de Zas, que o presidente da CEMAR, que ten un acto en Baio, me gustaría estar aquí, pero a vida non pode estar por los meses, por tanto, está a Pepe, por tanto estuvo representado el territorio. Muchas gracias. Bien, pues dale gracias. Gracias a Lolo. Basilio, ¿la última ahí? Una foto ahí, la última foto. Pepe. Solo puedes. Mano.